Para las que son o lo fueron, para las que están o estuvieron, para las que serán o no pudieron, para las que el querer no fue queriendo. Desde el fondo de mi amor, estas líneas dicen. As que aforran para os fillos, gastando folgos arreo, as que sen descanso tragan a amargura do terreo e voltando para casa seguen facendo e facendo. Non hai persoas no mundo como as nais do noso tempo, que entre agarimos e risas crean lendas cos nocellos, marcados de traballaren dende fóra ata o adentro. Nin malas palabras nin queixas de todo o que por nos fixeron. Levan pacer as vaquiñas, a mirada cara ao ceo. Non vai a ser que se mollen as camisas dos pequenos e pensan na pota de hoxe, mas no poste dos larpeiros, e non misturan ovellas, os porcos ven no cortello, deixar as tixolas limpas, pantalóns pro cabaleiro, que toma un viño tranquilo mentras ela racha o peito. As facianas esculpidas en humildade e talento, queimadas naquela horta na que agroman pensamentos. Engurras que o sacho marca, mans de infinito alento. Non hai balcóns para elas, nin lecer, nin refresco, morenean co sol duro do traballo máis noxento. E non perden a elegancia co cabelo recolleito, o mandil sen unha mancha, nin por fóra, nin por dentro. Con espírito de lume aguantan cada momento, levan a andar miudiño, mais non do cantar que sabemos, senón do sentir paseniño que leva o amor nos beizos deixando en cesto de palla anacos de sufrimento. Flores da terra nosa, fermosas polo seu xeito de estaren disimulado e presentes no arrecendo. Que sería da paisaxe chea de toxos e fentos se non fora polas cores que a nai regala no leito? Para que anxos compartan aquelas noites de inverno nas que o ferro bica a manta, espanta o frío do demo. Galegas de pura cepa, das que parten os penedos, para que a familia teña os seus camiños acesos, non pola luz do carburo, mais por paixón e desexo de teren mellor futuro, se nantollos pasa o tempo. Pois non hai horas no día para un reloxo máis lento, para elas, as que labran, limpan, dan alimento e leccións para toda a vida se que algún chegase a velo, aínda que todos coñecen aos da cova dos morcegos, buscando nos biosbardos, matinando de un a cero, debuxando realidades que fechan o sentimento. Pois a eses mal nacidos que xamais agradeceron, non hai mulleres no mundo como as nais dos meus galegos.